dou o paso a representante de Cerna. Saúde a terra, Paula Verao. Paula, estás a escoitar? Agora, saúde terra, e moitas grazas por nos convidar. Para nos comprácenos sempre estar aquí nesta homenaxe desta personaxe nosa das máis universais. Precisamente penso que todas e todos destacamos este carácter universal porque ten razón no presente e homenaxear a Castelao, pero tamén nesa proxección de futuro, traspasa tempos, como dicía pois Adolfo Muiños. E nós, pois neste ano tan duro, como dixeste xa moitas de vos, pois queríamos nos preguntar onde estaría o Castelao do século XXI, o Castelao do 2021, e para nós, pois precisamente estaría, como xa dixo tamén o compañeiro Chesky, na defensa desa sanidade pública, no acceso universal, real, da sanidade pública e de todas as prestacións de toda a poboación, de que ninguén quede atrás na loita contra eses recortes da sanidade e precisamente tamén por ese carácter seu de defensa das persoas humildes. Queríamos destacar que neste momento está habendo unha auténtica crise que afecta sobre todo as peores empregos. Tiñamos xa os peores empregos, fomos as que máis perdemos o emprego durante esta crise e somos as que máis estamos sufrindo ese aumento da carga de cuidados, e ese Castelao estaría aí coas oprimidas. E tamén, pois tamén outra cuestión que queríamos destacar e que tamén xa o fixo, creo que foi o compañeiro Antón, esa necesidade de unidade ante a ameaza fascista que el tamén retratou naquel debuxo, non? E en canto pois ao estatuto político de Galicia, o estatus político de Galicia, creo que foi Rosana quen o mencionou, esa verdade que está sufrindo o noso país, que está basculando o Estado cara ao Mediterráneo, pois nos necesitamos no país facernos fortes e tamén ter nese horizonte a Portugal, que tamén o destacabades varios, e ese tamén un legado de Castelao. Sabemos que estas visións son subxectivas, que cada quen de nós pode facer unha lectura de Castelao persoal, subxectiva, mas ese tamén precisamente pois a grandeza desta personaxe. Creo que o dicía Miguel Anxo Seixas, ese símbolo escollido polo pobo é precisamente porque permite esas múltiplas lecturas, e o noso desexo para o ano que ven pois é poder facer esta xuntanza non así virtual, que agradecemos e tamén pois damos as grazas por ese traballo que dá facer este tipo de xuntanzas, e non físicamente, que derrotemos a pandemia, que nos sentemos xunto a un bo xantar a homenaxear novamente a Castelao para o ano que ven. Saúde e terra a todas e todos.